Boas noites. Novidades na operación da que lles falamos onte e que permitiu desmantelar a maior rede de tráfico de hachís que operaba en Lugo. Ata onte había 11 detidos, 6 deles en Lugo, pero na xornada do mércores outras 2 persoas foron detidas na capital lucense no marco desta operación. Ademais, efectuáronse máis rexistros en domicilios. Nun primeiro momento incautáronse alrededor de 20 kilos de hachís en varios rexistros, o máis importante nunha vivenda da Ronda do Carme, pero a este importante achádego engadíronse os outros 20 kilos de hachís de alta calidade atopados onte noutra vivenda ubicada na rúa lucense Alfonso X. Entre os detidos figura o imán dunha mezquita da Coruña que recibía a droga procedente de Marrocos e a distribuía entre os traficantes de Lugo e doutras provincias do noroeste de España. No xuízo polo suposto acoso laboral, a secretaria municipal do Concello de Palas de Rei, Celia González, tocoulle onte declarar a propia secretaria que deu conta do seu testemunho durante alrededor de 4 horas. Celia González dixo que sempre estivo incómoda no Concello palense e que chegou a ter medo físico. Foi moi dura nas súas acusacións contra o actual alcalde Pablo Taboada, a quen acusou de ameazala. Pola contra do anterior rexedor Fernando Pensado, dixo que este falaba cos seus compañeiros e lles dicía que a axudaran, pero que isto non resolveu a situación. Así de Pensado dixo que participaba na situación por omisión. A renuncia de Santiago Fernández Rocha á súa acta de edil e de voceiro de Lugo Novo abre unha brecha na formación por mor do liderazgo municipal. Segundo publicou El Progreso, Rocha dixo que o deixa porque acumula moito cansazo e desgaste polo traballoso que é levar adiante un proxecto político no que hai diferentes sensibilidades. Aínda así emerxe tamén a falta de autonomía que acusaba Rocha nos últimos tempos, se ben a coordinadora do partido negou onte que o voceiro estivera deslegitimado. Agora, a coordinadora traballará no relevo de Rocha, xa que nestes intres nin tan sequera se sabe quen se incorporará ao grupo municipal. Polo de agora, Rocha deixará de ser oficialmente o voceiro o 30 deste mes, cando voltará á súa profesión de mestre. A Xunta de Galicia intervirá de urxencia nunha zona da muralla. Será concretamente á altura da parte traseira da Rúa Clérigos. Segundo apuntou o delegado territorial da Xunta en Lugo, José Manuel Balseiro, a Consellería de Cultura xa tomou as medidas necesarias para evitar calquera tipo de perigo, tanto para o monumento como para os viandantes. Balseiro tamén apuntou que se actuou con urxencia en canto se detectaron problemas nese punto e puxeron os medios necesarios para que non se produzan desprendementos. Tamén apuntou que comezaron a redacción do proxecto de rehabilitación desa zona da muralla que se está a tramitar coa maior axilidade. Viesgo invertirá en Lugo máis de 30 millóns de euros ata o 2020. Neste volume total destaca a inversión de 7,9 millóns de euros na ampliación da subestación de Ribadeo, unha obra que busca mellorar a calidade do suministro na Mariña. Así o apuntou esta mañá Miguel Antoñanzas, presidente de Vegasa e de Viesgo, tras a celebración da Xunta Xeral de Accionistas de Vegasa. Antoñanzas tamén salientou que Vegasa obtivo un beneficio neto de 19,4 millóns de euros no 2016. Noutra liña de asuntos fixo fincapé no gran esforzo da compañía pola seguridade dos seus traballadores, un esforzo que, segundo dixo, dá os seus froitos posto que nos últimos 3 anos ningún dos seus traballadores sufriu ningún accidente laboral que o obrigara a coller unha baixa. No cabe duda que Vegasa tiene un gran impacto y Viesgo en Galicia y sobre todo en la provincia de Lugo, y tiene una actividad económica importante. Bueno, pues este año el beneficio neto de 2016 son 19,4 millones de euros. Es una cantidad muy importante. En el 2016 nuestro parque de Paxareiras, que se inauguró en 1998, es uno de los primeros en Galicia y en España, pues produjo 85.000 megavatios hora
que es el equivalente al consumo de 28.000 familias, ¿no? También pues estamos muy orgullosos de cómo ha funcionado. Y si miramos un poco al futuro, ¿qué es lo que vamos a hacer? Pues yo creo que tecnológicamente, conforme cambia el sistema energético, y decimos todos que para luchar contra el cambio climático tenemos que electrificar la economía, para electrificar la economía tenemos que hacer que el transporte dependa menos en el petróleo y empiece a ser con los vehículos eléctricos, como hemos visto esta mañana en la propia actividad. Pero estos vehículos eléctricos necesitan más puntos de conexión por todas las carreteras, por todas las casas. Necesitamos que penetre más la energía fotovoltaica, más parques eólicos, también muchos de ellos más pequeños, más cercanos a las viviendas, y todo esto lo que va a hacer es mayor necesidad de una red eléctrica más fuerte que pueda soportar todas estas nuevas idas y venidas de energía. Por eso, en Vegasa, en todo Viesgo, pero en Vegasa, vamos a aumentar las inversiones a 20 millones de euros al año, de forma que en el periodo 2017-2021, que es nuestro plan industrial que hemos aprobado, vamos a invertir 100 millones de euros. Y eso es una cantidad importante y una muy buena noticia. Lo más importante, Ribadeo, 8 millones de euros que empezamos ya en este mismo año. Yo creo que esa es también una respuesta. Una empresa como la nuestra tiene que escuchar a la sociedad, ¿no? Dónde están los problemas y cómo los resolvemos. Y tenemos 1.000 empleados propios, pero todos los días vienen a trabajar 3.000 personas a Viesgo. Es decir, cuando entramos aquí, cuando entramos por la mañana, la gente que está trabajando en las subestaciones, en el área comercial, pues al final el impacto económico es muy superior a través del empleo indirecto y de personas de las que somos responsables en su seguridad. Cuando hablamos de que no tenemos accidentes, es que no hay accidentes ni en nuestros trabajadores propios ni en ninguna de las empresas que colaboran con nosotros. Nosotros también somos responsables por la seguridad de esas 3.000 personas. O futuro do centro comercial Abella está no aire. Segundo publica hoxe El Progreso, a empresa propietaria Inversiones Abuín vende comunicar a súa entrada en fase de liquidación. Podería ser o primeiro paso hacia o concurso de acreedores dados os serios problemas económicos que arrastra. Con esta situación non está claro o futuro e a continuidade da actividade do centro comercial. Os operadores comerciais ubicados no mesmo tamén vivirán esta incertidume porque non saben se a administración está disposta a manter aberto o centro comercial ou se ao banco propietario lle interesaría. Nos últimos tempos era Vox Populi a decadencia que estaba a sufrir o centro comercial cunha importante diminución da súa actividade. Nos últimos meses varios locais pecharon as súas portas e actualmente só están abertos algúns locais e os cines da zona de Lecer, mentres que os comercios non chegan á media dúcia. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Estes días estamosles a falar da configuración do novo plantel do Club Deportivo Lugo, un plantel co que deberá competir na vindeira temporada. Entre os que din adeus o Ángel Carro está o gardameta vigués José Juan, que se despedirá o 30 de xuño despois de que o club decidira non renovarlle o contrato. Segundo o xogador lle explicou ao xornal El Progreso, a súa ilusión era continuar, pero non puido ser así porque, segundo sinalou, son cousas que pasan no fútbol nun ton sempre correcto
recto e respectuoso. José Juan estivo un lustro baixo os paus do Lugo, 5 anos polos que dixo estar moi agradecido e que definiu como bonitos. José Juan sempre fixo gala da súa profesionalidade, posto que xa sabía dende decembro que non seguiría e aínda así traballou duro. En declaracións ao xornal El Progreso sinalou que en Lugo se queda un anaco do seu corazón, sobre todo polo gran agarimo que sentiu sempre da afección, que chegou a entregarlle unha placa no Fondo Norte. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite de Ica mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas do... Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.